Padecer autismo no es ninguna tragedia. Ese es el mensaje que quieren transmitir desde la Fundación Menela, creada para atender a los niños y a los jóvenes con espectro autista. A mensaxe vai por dúas vías. A primeira é a concienciación, é dicir, informar, divulgar, explicar á cidadanía o que é este problema do autismo. Con isto se entende que se deben potenciar pois todo o que supón que os países se ocupen pois dunha mellor investigación de cara ao problema, que teñan dereito este colectivo de persoas con autismo, que teñan dereito á saúde, que teñan dereito ao ensino, que teñan dereito pois o que se chama a posibilidade de conquerir un traballo, unha inclusión social como calquera un de nós. E o segundo sería a participación cidadá. É dicir, que a xente se achega a estas persoas sin pensar que son seres enigmáticos, como se dicía antes, descubrir que esas capacidades, si se potencian, si se apoyan, si se acompañan, pois podes lograr cousas que fai 20 anos pois eran impensables. Y con este mensaje y este balón de positivismo, los alumnos se han subido al escenario para demostrar sus cualidades con la palabra. É o Día de Concienciación sobre Autismo. A Organización Mundial do Autismo di que celebrar este día sen ter que pensar na necesidade da concienciación. Sería estupendo. Isto significaría o logro dun obxectivo moi importante. Este ano 2013 coincide co Ano Europeo da Cidadanía Activa, que pon de relevo o papel fundamental de todos os cidadáns na construción dunha sociedade participativa. Pero también con la música, ya que los encargados de amenizar la gala con motivo del Día Mundial del Autismo han sido los integrantes de la orquesta Castro Novas.